vez rematada a actuación da banda infantil Mestre Lupi de Benavente, estamos aquí con Rubén Cerqueiras, nada máis e nada menos que o seu mestre. Como foi esta actuación? Bom, desde logo unha actuación chea de sentimentos, de recordos, moi emocionante, a verdad. Moitos meses de traballo detrás, entendo, con estes pequenos fenómenos que hoxe viñeron aquí a dar o mellor de sí. Desde logo, desde o ano pasado xa participamos este certamen coa banda juvenil. Tiñamos unha espinilla aí clavada que decíamos, non pode ser que quedáramos o ano pasado, este ano que ir mellor, con máis ganas, hai que volver arriba. É sempre con a mesma ilusión. Ademais, estamos a falar de un galego que exporta cultura e exporta amor a la onde vai. Exactamente, levo 10 anos xa en León. Bueno, por cercanía é unha banda que me propuxo un proxecto moi bo da banda infantil. Bueno, nin que decir, ten que vir a Galicia, vir a casa, traer xente de fora e conocer nosa cultura é un luxo. Ademais que ti xa participaches como músico moitas veces tamén neste certame, non? Correcto, cando era cativo, pois cando tiña edad deles, pois coa banda de Beade, pois participaba neste mismo certamen, neste mismo auditorio. Todos son recordos, todos son boas sensacións, a ver se temos sorte. É como un círculo, non? Que un círculo de ilusión e de emoción que les sigue exportando. Vamos a ver, cando levamos a estes pequenos fenómenos a un escenario, que se nos pasa pola cabeza? Cando estamos aí encima nese escenario, con toda esa ilusión que nos está chegando de frente. Pois recordas os teus primeiros pasos na banda, cos teus compañeros, cando ibas, os nervios de subir o escenario, as esperas para poder tocar o concierto. Son un montón de sensacións que te revolven a cabeza, intentas transmitirlos a eles que non pasa nada, pero ao final, cando estás aí, non pasa nada, bueno, daquela forma. Hoxe parece que remata todo. Como podemos describir en unha única palabra a emoción que se sinte hoxe nese escenario? Amor pola música. Eu creo que é o único que temos aquí, é iso, amor. Amor pola música, por vir hasta Galicia, por compartir con todos, bueno, iso en general. Pois con este amor pola música quedamos aquí disfrutando desta maravillosa actuación que acaba de facer a banda infantil Maestro Lupi de Benavente.